Ti, onde vas? Por favor, axúdeme. Estame perseguindo un home. Primeiro imos cear a un restaurante libanés. E despois pasamos a noite por aí. Parece unha boa idea. Logo ti de por aquí non és, Lojorón? Non, son da República Dominicana. Que estás aquí, facendo turismo, logo, ou ves a festa? Truxéronme aquí para traballar nun bar. E cando cheguei, querían que me prostituíse. Ti que pensas? Debería aceptar ese traballo en Santiago? Vas ter poucas oportunidades como esta, Chano. Non a podes deixar escapar. Podemos comprarlles algo e montar unha festa. A festa do cometa soa ben. Vou ver se teño cartos no peto. Veña, Belinda, non mo fagas repetir. Tío, se acaba de dicir que non vai contigo, che! Estiven pensando niso. En que? A min gustaría ir contigo. Pero por que me ten que esquecer? Que lle fixen eu? Nada que... Que? Vai co rapaz, este Chano está un pouco enamorado de ti. Ese tal Manuel Pardo veute denunciar, Belinda. E o patrón do antro onde eu traballaba. Que é isto? Preparamos vos unha festa. Alá van as reservas. La festa familiar. E recoméndolle que non se achegue máis a Belinda. Porque o seu abogado xa está pensando en denuncialo por ameazas e extorsión. Agora que xa o sabes, podo che dicir algo? Claro. É a cousa máis bonita que vi na vida. Non entendo como non están todos namorados de ti. Mira, Belinda, non che quero dar falsas esperanzas. Non creo que consiga que poñan a túa documentación en regra. E terei que marchar, claro. Sí. Sinto. María, perdoa. Están boas estas laranxas? Sí, son das que levo para casa. Son de zume, non? Sí. Pois levo 3 kilos, vale? Sí. Agora mesmo estou con vostede. Teño que atender primeiro este cliente. Gracias. Son 2.830. Adeus, xuís. Ata logo. Xa verá como lle gustan as laranxas. Eu tamén as leo para casa. Adeus, Marín. Adeus, señora Carmen. Que marcharon. Sí. Non podemos seguir así, María? Non, parecemos dous adolescentes, escondéndonos de todo o mundo. Mira, hai que se deixar de misterios e empezar a dicirlo á xente. Non? Sí. Pero, Belinda, muller, ti non esteas preocupada, ti non esteas preocupada. Xa verás como aquí se amaña todo. Definitivamente non ten solución. Non teño papéis. Son unha inmigrante ilegal, mijito. Xa, pero... Nós xa pensaremos en algo. O mesmo que lle paramos os pés. Eses tipos que che querían obrigar a prostituirte. Pois poderemos solucionar isto, muller. Eso vai ser imposible. Algún día tiña que pasar. A lei é así, é como un mandato divino. Xa, pero ti... Ti o que non podes é resignarte. Ti non te me podes resignar. Ti tens que facer como a min, nas Filipinas. Agáchate, escapa, boa. Ai, non. Eu non quero estar escondida toda a vida como se fose unha criminal. Moi ben. Moi ben, daquela xa pensarei en algo. Ti tranquiliña, ah? Moitas gracias. A todos. Pero en especial a ti. Oi, muller, nos... Vaya, eu encantado de axudarche, non é? E
Pode saber por que tú te preocupas tanto por min? Muller, será que non quero que marches, non? E por qué? Home, eso non o sei, eso é que eu son un home que non se lle dan moi ben as explicacións. Son máis ben un home tirando a un home de acción, non? Un home... Eureka! Xa o teño. Que tes ti? A solución para que Belinda non marche daqui. Ui, Ladislao. Isto non será outra das túas de... Que non, home, que non. Se Belinda comete un delito, non a podes expulsar. Un delito? Pois vai a solución. Ti estás tolo, tú tens unha teja corrida. Non, estou falando dun delito pequeno, polo que non teñas que ir ao cárcel, entendes? Pequeno, Mentres estías á espera de xuízo, non te poden expulsar. Estás seguro, Ladislao? Estás seguro de eso? É a lei, está aquí. Mentres estías á espera de xuízo, non podes marchar do país. Ai, se dunha vez fixeras unha dereitas, era un avance, Ai, se dunha vez puxase o vermú que che pedín hai media hora, era outro, Es que me do teu vermú, invito-che eu. Oiches? Pero unha cousa pequena de delito, non? Si, o vermú unha cousa pequena grande, máis ben. Baixeime para coller un cacho de xiz e xa non me podía mover. Doiche moito? Moito, sí. Pero o peor foi facelo ridículo na clase, diante de todos os nenos. Xa imagino, xa. Debeu ser un número. Que vergonza. Ata escoitei algunha risa, pero non puiden ver quen foi. Que é o que teño? Ciática. As vértebras estánche pinzando o nervio. E iso é o que che provoca a dor. Ciática? Pero é a primeira vez que me pasa. Sempre hai unha primeira vez para todo. Unha camisanta. En fin, xa sei que non son precisamente un mozo. Non digas parvadas. Tes un aspecto que xa lles gustaría ter a moitos de 30 anos. Síntome canso, Berta. Cada día me custa máis erguerme da cama para ir á escola. Sí, eu recordo tamén o moito que me custaba a min erguerme para ir á escola. E non sei eu se os teus alumnos lles pasará o mesmo. Xa, pero eles sempre teñen 10 ou 12 anos. E eu son un ano máis vello cada curso. Ciática. A ciática non é unha doenza de vellos. Non te preocupes, ó. Non me preocupa, dóeme. Mira, vas tomar dúas testas cada 8 horas. E métete na cama. Xa, pero e as clases que? Nada de clases. Touche firmando unha baixa. O que ti tes é de fácil solución, Florencio. Tas canso, algo deprimido. Xa, pero insisto, as clases... Nada. A realizar o soño de calquera dos teus alumnos. Quedar na cama quentiño en vez de ir á escola. Está ben, dame a baixa e vou na levar á escola. Xa a levo eu mañá. Ti marcha para casa. Parece que non teño opción. Non? Métete na cama e descansa. Mañá paso a verte, vale? Está ben. Ata mañá, Berta. Gracias. Ata mañá, Florencio. O caso de Belinda é un bo exemplo da situación na que se atopan moitos inmigrantes no noso país. Só coa colaboración de todos podemos impedir que se repitan injustizas como esta. Estiveches moi ben. Ti que, has decidido marchar? Sí. Non sabes canto vos vou extrañar. Sobre todo a ti, Chano. Pero é o mellor que podo facer. É unha boa oportunidade para min. E tamén para Ana. Ten que estar moi namorada para non querer separarse de ti, Ás veces, cando un está moi namorado e as cousas non saen ben, é mellor estar separado da persoa que queres. Chano, non marcharás pola miña culpa, non? Que va, non é por iso. Pero é que tampouco podo seguir aquí e verte cada día e seguir namorado de ti. Non está ben para min, nin para ti, nin para Ana. Chano. Non me interpretes mal. Eu non che estou pedindo que sinta o mesmo por min. Eu agora estou con Ana.
A canción debe estar acabando. Sí, vou pro locutorio. Aquí estamos de volta, Porto Sás. Aquí ten. Ai, pobre don Florencio. Non me extraña que estea mal de aturar eses trastes. Non, pero non ten nada grave. Ten ciática. É un descanso, non lle vai vir mal. Adeus. Ata logo. Que me dicías de Andrés? Nada. Non hai nada novo que contar. Como que non? Non sei por que temos que finxir que non estamos xuntos. Como se eso estivese mal. Andades finxindo porque vos dá a gana. Sí, tes razón. O que tedes que facer é comportarvos como un par de adultos e dicirlle a todo o mundo a verdade. Que estades namorados. Sí, sei o que di Andrés, pero eu ainda non o teño tan claro. O que me faltaba por oír. Oi, cando eu estaba con ela, a mí sentábame fatal, que quixera manter un segredo. E agora és tía que non quere que se saiba. Anda, que... Sí, Berta, para ti é moi fácil, pero pasaron moitas cousas, sabes? É que? A quen lle tedes que dar contas? A ninguén. María. Sí, agora vou. É moi fácil, muller, E ti colle a pedra, tela a pedra aí, non é verdade? Teño. Si, ben, xa vexo. Escáchalo o cristal, Entón cometes un delito, entendes? E mentres non xe xulguen, non che poden botar do país. Ai, é que isto non ten moi boa pinta. Está mal que eu diga, pero teño todo perfectamente calculado, como sempre. Dilla, xa como sempre estamos apañados, Cala a boca, ti, entendes? Ti escáchalo o cristal, cometes un delito, non é un delito grave, non vas ir ao cárcere, entendes? Pero non che poden botar do país. É porque ten que ser justamente o cristal do xulgado. Non é nada persoal, así queda todo máis claro, xa está. Ai, non vou ser capaz. Vas ser capaz. Xa me gustaría foselo a min. A min? O que, isto é estrimonías, é unha maravilla. Mira, toma, colle o pandullo, E arrebólanos ben, e dalle con forza que o cristal é duro, Veña, vai. Unha, dúas, Ui. É que non podo, sinto moito, non podo. Como non vas poder se se pasa o milagro de ben, home? Si, realmente está todo perfectamente calculado. É que non colles ben a pedra. Veña, máis para atrás. Colle. Vai. Dalle. Unha, dúas, Ai, é que non podo. A ver, muller, acaba dunha vez, home. A ver. Mira, agarras así, ves? E colles. Vai. E das. Unha, dúas, bimba. Carallo. Espera, é dúas e media, pero non aí embaixo, Tens de quedar... Aí, non. Me cago na marinus. Pero, ti que estás facendo? Eu fui Belinda, fui Belinda. Fui Belinda, Pituso. Cometeu un delito pequeno, pero un delito, entendes? Que ímos facer? Pero ti que dis, Se acabo de ver como currases cachaba o cristal. Ti estás mal da cabeza. Que eu escachaba que fui Belinda. Así é todo. Hai que ser, escachado o cristal e ainda por riba botadaslle a culpa a esta pobre inocente. É un marcho que me parece que teño que marchar, Como de que? Quieto aí, Río, me cago É Evaristo que te perdes, Pois E agora escapa. Hai que ser ben... Teña razón. Fun eu a que rompeu o cristal. Miña pobre. E ainda por riba protege. Explico eu, Pitusa. Fui Evaristo. Mira, non quero saber nada máis. Agora mesmo imos falar co xuís e aclaramos todo isto. Eu co xuís falaba de 1000 amores, non sabes, pero teño que marchar, que teño a tenda sen atender e hai que mirar por dentro. Ai, sí. Pois xa iremos buscar Ladislao. E non me dirás que non te dabas conta de que Chano estaba colgado por ti. Home, sí, pero non lle dei importancia. É que Chano antes era un pouco pesadiño, non? Antes. Logo, xa non é o mesmo, que? Claro que é o mesmo. Pero é que agora empezo a darme conta de como é realmente. É sí? É como é logo. Se cadra son eu a que xa non é a mesma. Agora ajustache, non? Xusto agora, cando está con outra tía. E vai marchar con ela, vai ajustache a ti. Non sei.
O único que sei é que sinto envexa de Ana. Como so de las mulleres, eh? Non hai quen vos entenda, che. É que non sei que me pasa, Manjui. Nunca sentira nada así. Rapaces, hoxe ímonos mergullar no maravilloso mundo do aparato respiratorio. Como podedes comprobar, isto é unha napia. Está chea de mocos. Ui, caí un moxís. Ai, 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 nena, ai, como dói. Ai, chamada a grúa, chamada os bombeiros, facede algo, ai, ai. Para xa, don Florencio pode estar mal. Non te pases, seguro que non é nada. Estálle ben por ser tan pesado. Ai. Moi gracioso, fito. Como será o instituto de don Florencio? Seguro que non é tan pesado como aburrido dese don Florencio. Don Florencio non é pesado. Ai, non? Vale, algunhas veces pero os mestres sempre son, Cuidado, cuidado, silencio, cuidado. Silencio. Son o voso mestre novo. A ver, co que nos xa este. Silencio! Ti, que toca para hoxe? Eu. Tocar algo toca, non? Que toca? Matemáticas. Historia. Hoxe toca historia. Historia, porque... Non o sabes. Non, é que don Florencio, pois, dixo outro día... Claro que non o sabes. Porque non me lo expliquei. Hoxe toca coñecérmonos un pouco e pasalo ben. A ver. Alguén sabe algún chiste de mestres? Que? Non vos animades? Veña. Eu sei un moi bo. Cóntomolo. Mirade, estaba un día Jaimito na clase e dilles o profesor a ela e máis aos seus compañeiros. Isto promete. Tedesme que facer unha redacción. A idea de Ladislao era a seguinte, que Belinda aquí presente cometese un delito pequeno, non? E así ti tiñala que xulgar e ela quedaría aquí en espera de xuízo e... Xa, e por iso me rompen o cristal, claro. E que chego a contar eu deses dous? Non, se sei de sobra como son. Home, ti non lle tomes a mal, non? Se non pagan eles o cristal, pago eu tranquilamente, Andrés. Petróleo, non te preocupes por iso. Ai, Diosito, sinto moito molestar tanto. Non, se non é culpa túa. O que pasa é que Ladislao puido pensar unha solución mellor para que quedases, non? Andrés, ocórreseche algunha? Que... Mira, o único que pode facer é poñer a documentación en regra. Eso xa o intentei, pero que non hai maneira. E outra solución? A ver, normalmente conceden o permiso de residencia cando o inmigrante casa con alguén do país. Entón, se alguén casase con ela, concederíalle inmediatamente a nacionalidade. Casar, claro. Muller, moi mala idea non parece, non? Polo menos non fai falta romperlle os cristais a ninguén. Andrés, foi unha... Pero non é unha solución fácil, claro. Pero se eu non teño mozo, quen ia querer casar conmigo? Andrés, estou farta de agacharme. Sí, eu tamén. Pois xa está. Os primeiros que teñen que saber son Iria e Dani. Pois veña, decidido logo. Onde vai o leite? E isto? Que pasa? Os bicos non se piden. Roubanse. Desculpen. Que? Que lle parece? Pois moi ben. Moi ben, non lle importa. Non. Pero non ve que somos a exmuller do delincuente e o xuiz? A mí que me din. Eu non son de aquí. Mellor vou a outro sitio onde non estean tan tolos. Pobre home. Vaya cara le daba.
o mar que mo foi levar. Bos días. Bos días. Son Berta. Xurxo Vázquez, son o profesor sustituto. Viñalle traer aquí un... Por favor, trátame de ti. Vale, pois nada, iso que vin traer a baixa de Florencio e isto deu-mo para ti. Ajá. É a filla de don Florencio? Non, son a médica. É o tema que estaba dando cando lle pasou da ciática. Aparato cardiovascular, sistema respiratorio... Vou ter sorte se os rapaces non adormecen cando lle solte todo isto. Iso depende do mestre. Pois nada, eu marcho xa. Berta, por favor, espera. Sí. Faríasme un favor? Depende. É que ocorreuseme que, como és médica, pois que me podías botar unha man co tema do aparato cardiovascular, o sistema respiratorio... Sí, claro. Teño algún folleto no dispensario. Non, eu referíame a que me podías axudar a dar a clase. Eu? Non. Eu non dei clases na miña vida, non. Verás, se lles digo aos rapaces que vas vir dar un cursiño de primeiros auxilios, van pensar que é moito mellor que dar a clase. Sí, imagino que sí. Mira, mentres ti lles explica as técnicas para reanimar un afogado, pois vou eu, aproveito o exemplo, e explícolles o funcionamento do aparato respiratorio. Sí, non, parece moi boa idea, pero non sei, eu... Veña, vale. Cando? Mañá ás 12. Vale, pois nada, mañá ás 12 estou aquí. Pero deberíamos quedar antes para preparar a clase. Eu acabo no dispensario ás 8, se tal, pasa por ali. Home, pensaba en ir mostear por aí. Como son novo na vila. Berta, do que che dixen antes? Xa o pensarei. Vémonos mañá. Estiveches brillante aí co do delito, Sei, un momento, A idea xuridicamente era impecable, pero se fallo o factor humano, que? Ses ben tan tarantán, Ladislao, factor humano, dime ti. Que pasa é que a rapaza, claro, a rapaza non se atrevía a facer. Tiñamos que facer, digo eu, é pensar no da boda. Aí ten razón, Hai que buscarlle un marido. O caso é que... É o mesmo, non? Que é mellor que a min, non? Ti que dis de Florencio? Florencio? Gracias, pobo de Porto Sás, por esa confianza ilimitada. Florencio non me gusta. Por qué? Porque non, porque é soso, é serio. Sí, neso ten razón Ladislao. Inda por riba Florencio seguro que lle ia poñer problemas. É que, vaya, arreda. A min, non sei. A min isto está me parecendo unha toma. Porque... Petróleo, por que non casas ti con Belinda? Ni se che corre, A ver quen xa joa no que ven no equipo dos solteiros. Home, é que a min non me parece unha boa idea, non? Por que non? Porque, claro, porque debería de ser ela que escollese con quen casar. Xa escollerá despois, isto é unha urxencia. Xa. Total, despois separades vos e xa está. Non, sí, xa, pero... Non sei, mellor escolle de outro, non? Que tal currás? Home, sí. Parece a solución menos mala, non? Claro, Petróleo é un home jol. Xa falou con ele, que xogue cos casados, total nunca ven os partidos. Estou nerviosa con todos os preparativos e todo iso, sempre me esquezo do que teño que levar. Sí. Tes moita sorte. Sí. A verdade, atopar un traballo en Santiago tamén foi unha sorte. Non, refería a Machano. Se non fose con el, non sei se me atrevería a marchar. Non sei que vou facer sen el. Bueno, será mellor que non atopes outro técnico para o control, non? Sí, seguro que atopo outro. Paula, teñoche que dar as gracias. A min? Lo? Sei que Chano estivo moi enamorado de ti e
E máis, eu creo que aínda sente algo. Podechesmo quitar e non o fixeches. Pero ti que dis, muller? Non digas parvadas. Se só hai que ver como che mira. Notase que está colgadísimo por ti. Vou te extrañar moito. Ai, pois, con Belinda eu ainda arrombaba, Melgacho, me cagina. E non só por facerlle un favor, senón porque tamén de todas as pretendentes que antes teño na comarca, é a que máis me encho ollo, E tes tantas pretendentes como Robalisa entrou hoxe. Ah, pois seguro que entrou Robalisa con marea. Si, non entrou nin a primeira, Evaristo. Ti está calado, Checha? Que eu desta vez estou falando en serio, Así que, se me escolle a min, agora, se quere outro millore... Ha de topar outro peixe mellor que a ti. Ai, ida ao carallo os dous, sí. Tanto Xan como Pirillán, Eu agarro e marcho que teño que marchar. Hala. No meu tempo tamén xa... Estánse-me pasando as calores, Así que se a topo por aí, declárame. Arrimar, arrimei, me fume arrimando, A criado cura que o miño caldo... Xa vou, Melgacho. Xa vou. E lá que tes, petróleo? Nada. Que vou ter? Algo xa anda na cabeza. É polo de Belinda, que estou algo preocupado por ela, non máis. Xa. Van expulsar do país, mira ti. Ti non estás preocupado. Dis ti. É algo máis... Que dis só? Chame, si, tens razón. Sempre tens razón, Melgacho, que estou algo preocupado por ela, que non fago máis que pensar nesa muller, e que non merece o que lle está pasando, non o merece. Ti saberás. Vai, aínda menos mal que vai casar co outro, con Evaristo. Pareceme que a idea non che fai alá moito xeito. Xa, por que non? O chope é que quede con nós, non é? E ti que fixeches que a rede, Agora fala mal da rede. Foron os primeiros pobladores occidentais das Illas das Aves, unha rocha do mar. Nenos, mirad unha cousa. María e máis eu temos algo que vos dicir. Entón... Sí, o que Andrés quere dicir é que saímos juntos. Entendedes? Que nos queremos e que somos mozos. Vaya novidade. Que pasa, xa o sabíades? Non facía falta ser ningún senio para darse conta. Que vos parece? Que xa era hora. Si, ó. Pois xa está, non? Logo, o Dani máis eu somos como irmás, non? Sí, podes dicir así. E logo, por que non vivimos todos xuntos? Como? Home, que é un pouco pronto para pensar niso, non? Sí, non sei, sí. Pois estaría moi ben. Xa falaremos desto. Eu teño que marchar para a radio, sabes? Que seguides co asunto de Belinda? Sí. E tes que marchar agora? Sí, agora mesmo. Ninguén diría que cero. A corrupción das súas posturas e a Veña, seguridade da estrutura pode na escola, Veña, acabou a ter. Saca. Xurxo si que é un bon mestre. É moi guapo. Aprendí máis con el nunha clase que con Don Florencio en todo o curso. Non digas parvadas. O único que fai é contar chistes. Serás queixa ti. Ademais, que máis lle queres a un mestre? Hola, rapaces. Hola. Perdóade que chegue un poquinho tarde. Teño novas de Don Florencio. Ten para moito? Aínda vai ter que quedar uns días na cama, sí. E como está? Eu non sei como estará, pero eu sinto ben mellor cada día que non teño que aturar. Ademais, é que teño outra cara, Non morriades de Don Florencio. Berta díxome que se está recuperando. Por certo, esta Berta parece simpática, non? Sí. Que vos parecería se mañá vos viñera a dar un cursiño de primeiros auxilios? En vez da clase normal? Podría estar ben, non? Ensinarvos a reanimar afogados, a facer curas de urxencia... Respiración boca a boca e cousas así, non? Sí, tamén. Guai. Que cor que facer boca a boca, prof. Iria. Boca
Boca a boca. Todos de acordo, non? Pois daquela, imos coa lección de hoxe. Hoxe trae os deberes feitos. Unha morea de chistes para contar, Feito. Co dos chistes estivo ben o primeiro día para conocérmonos, pero haberá que seguir o programa. Está ben. Imos escoitar os chistes de Fito. Pero despois seguimos co tema da respiración. E nada de chistes verdes, Bueno, fora o do pavo. Como que era? Atención a este. Contoume o Melgacho. Van dous nunha moto e cae o do medio. Que, non mola? E máis novas sobre Belinda, a inmigrante que decidiu vir a Portosás. Recordade que os nosos micros están abertos para oílas vosas opinións sobre este caso. Bos días, con quen falo? Son Evaristo Currasa, ou non me conoces? Bueno, eu só quería dicir unha cousa, que non me gusta nada toda a propaganda que lle estades dando ao caso ese de Belinda, Facémolo para axudarlle. Eu só quero deixar claro unha cousa, O que? que eu estaba disposto a arreglar con ela. E non precisamente porque me pique a conveniencia, entendes? Hola. Hola. Ainda falta un pouco para que entres. Xa, pero teño que falar contigo. Pois dime. Nada. Primeiro, que saibas que Ana caime guai e que... Perdoa, pero é que había unha chamada. Que me dicías? Eso que facedes moi boa parella e que espero que vos vaya moi ben. Gracias. Non, ainda non acabe. Agora ven o difícil. Chano, fuches moi sincero conmigo. Eu tamén quero serlo contigo. Non esquezo o que che dixen onte. Non o debín facer. Non ves, agora estás incómoda. Non, Chano, déxame acabar, por favor. Quero que saiba lo que siento por ti. Máis chamadas. A xente non para de chamar. Que me dicías? Nada de eso, que facedes moi boa parella e que espero que vos vaya moi ben e que vos vou botar en falta. Adeus. Adeus. Non sei por que che deu por vir ata aquí. Non che dixen eu que pasaba pola túa casa? Pero se xa estou ben. Sí, xa vexo. Se te la perna ríxida aínda. Aínda coxei un pouco, pero xa case non me doe. Volve para a casa, Florencio. E fai o que che dixen, que aínda non estás ben. Non podo, Berta. Teño que volver á escola. Non sei como lles irá aos rapaces. Os teus alumnos están perfectamente co sustituto. Parece simpático. E preocúpase polos nenos. Tan felices con el. Iso foi o que escoitei. Polo visto están moito mellor con el que comigo. É só pola novidade. Ainda que non ten malas ideas, non? Sí, algo que eu xa non lles podo ofrecer. Xa me gustaría a min saber cales son esas boas ideas das que falas. Calquera parvada, seguro. Non. Por exemplo, díxome que mañá pasase pola clase para darlles un cursiño de socorrismo aos nenos. E iso que ten que ver co temario? Home, pensou que sería unha maneira de chamar a atención dos rapaces para explicarlles como funciona o aparato cardiovascular. Pois ten razón, sí, señor. É unha boa idea. A min non me facían caso cando intentaba explicarlles ese tema. Mira, aproveita para o curso que ven. Xa veremos se hai próximo curso. Xa vai sendo hora de dar paso aos novos. Que teima tes. Hola, Berta. Perdoa, non sabía que estabas ocupado. Non, eu xa marchaba. Florencio, este é Xuxo, o teu sustituto. Encantado. Ben, marcho. Ata logo. Ata logo, Florencio. Vaya carácter, non? Ainda van ter razón os rapaces. Pensei que quedáramos ás 8. Sí, pero como tiña un par de... Bueno, un pouco tempo libre, pois dixen de tomar un café e ir adiantando. Teño que estar aquí ata as 8. Pois non te molesta máis. Pero ás 8 en punto hai volver. Vale? Ata logo. Ata logo.
que eu eso non o sei, pero vaya, prácticamente o de casar esa é a mellor solución que tes, non? Sí, xa, pero con Currás é un bo home, pero que non sei. Muller, el quere casar contigo e non sei, en realidade vale calquera, non? Ai, mira ti, pero eu non quero casar con calquera que se presente. Xa, pero... Non sei, ti nun principio cases con el e despois podes te desarrimar, e... Sí, xa sei, xa sei. Belinda... Non sei, é que... É para que quedes, outra solución mellor non hai, Está bonito o mar hoxe, Estou-me acordando, Belinda, dun grego que traballaba comigo. E o tipo sempre dicía que cada un tiña que buscar o seu propio océano. Qué bonito. Mira como consigue ese efecto. Isto é moi fácil, ti... Colles unha pedra así, unha pedriña pleniña de todo. Colle, e tírala como a un plato. Zas! A verdade aí. Vai. Ay, mira, casi que me sae. Chévere. Sí. Non sei, Belinda, estou pensando que o mellor... Non sei, vaya, o mellor Evaristo non é o máis indicado para casar contigo. Entón, quen? Non sei, é o mesmo. Estame pedindo que case contigo. Sí, non. Sí, non sei. Sí, queres casar comigo? Non lo farás para que consiga o permiso de residencia. Sí. Claro, bueno, claro. Sí. Para que podas quedar comigo toda a vida. Espera, se non o digo todo seguido non me saio. É que quéroche, non sei como, nin por qué, pero non sei, quero que quedes aquí comigo e estou facendo ridículo ao carallo. Por min sigue facendo ridículo. É que non sei, non fago outra cousa máis que pensar en ti todo o día e non sei, quero que quedes aquí comigo e que busquemos os dous o noso propio océano. Non sei, queres casar comigo? Eso que sí. Boas tardes, Megacho. Como vai esa pesca? Como as persoas. Uns días ben e outros mal. Claro. Quería falar con vostede. Xa o está facendo. Sí, pero non sei por onde empezar. Polo principio. Mire, o caso é que non sei por que non vivimos xuntos. Home, vostede e máis eu non habíamos facer alá moi boa parella. Vaya, digo eu. Non, Mercacho, referíame a María e a min. Xa me parecía a min. É que xa estou canso de perder tanto tempo, entende? Voulle pedir que case comigo. Que lle parece? Primeiro hai que saber onde está o peixe. E despois botalo pa langre. No momento axeitado. Sí, iso digo eu. Con outras palabras, non, pero... As mareas soben cando teñen que subir, non cando nós queremos. Sobre todo as mareas máis vivas. Sí. Sí, teño que facelo. E que pase o que teña que pasar. Vou falar con ela e pedirlle que case comigo. Gracias, Megacho. Hai que agardar o momento para botalo pa langre.
María, queres casar comigo? Faríasme un grande honor. Hola, Pitus. Hola, Dani. Quería falar con Andrés, sabes se está moi ocupado. Sí, está interrogando un psicópata asesino en serie. O qué? Era unha broma. Pasa, home. María, por favor, non, por favor, non. A ver, máis romántico. María, é o mellor que pasou na miña vida. Sí. Non. Pois sí que parece complicado. Que faz aquí? Pois é bastante complicado. Gracioso escoitarme a min, non? Pois sí. É que non sei como dicirlo a María. E ademais teño medo de que me diga que non. Pero se antes dixestes que vos queríades. Xa, pero de casar é moi diferente, xa sabes. Mira, non sei como é iso de casar. Pero seguro que che di que sí, ti tranquilo. Ti crees? Seguro, pero mira, tes o que dicir con enerxía, pero ao mesmo tempo con humildade. Firme, pero tenro. E con certo sentido de humor. E ti como sabes todo iso? Polas películas. Polas películas? Sí. Desculpe, señor xuiz, pero Celso e Belinda queren falar con vostede. Ajá. Eu marcho. Xa me darás máis consellos, Que pasen, Pitusa, por favor. Que tal, meu? Ben. Hola, señor juiz. Algún problema? Problemas? Non. Non há. Solucións. Que esta muller e máis eu queremos casar. Ah? Ala, por hoxe acabou a clase. Ata mañá. Que? Mañá a clase de socorrismo, non? Sí, señor. Espero que veña Berta para dala comigo. Guai. Ala, ata mañá. Ata mañá. Sí? Hola, que tal? Imagina, unha pesadez. Os nenos. Deixolles contar chistes na clase para que non me dean moita vara. Este é o sitio máis aburrido e apartado do mundo. O único que merece a pena é a médica. Boa, está boísima. Xa aliei para quedar hoxe. Xa te contarei, pero creo que non está polo labor. En fin, nada, falamos cando volva, Non me dá chegado o momento de marchar desta aldea. Hasta logo. Pois que sorpresa. Sí. Alégrome moito, de verdade. Pero sentada, por favor. Mira ti, que me ia dicir a min que un día vería casada petróleo? Sí, señor, dimo a min. Nin eu mesmo creo, Non quero ser ajoireira, pero aínda falta máis complicado. O que? O xuiz ten que ter a convicción íntima de que casan por amor e non por conveniencia. Sí, gracias, Pitusa. Xa Pitusiña, descúlpame. Queres dicir que caso con esta muller para que consiga os papéis de residencia? Eu non quixen dicir eso. Pero o xuiz ten que estar seguro. Xa, ten que estar seguro. E Andrés, vos como sabedes eso? Pois teño vos que preguntar certos datos antes de estar seguro de que vos queredes. Van a facer un interrogatorio deses policíacos? Non é exactamente un interrogatorio. Home, pois parece un interrogatorio, xa. Digamos que é un test. Non temos medo a ningún test deso, verdad, mi amor? Non, ningún. Ainda que non saibamos moito un do outro, non temos medo ningún. Imaginas que Florencio non volvese e que Suso quedase para sempre? Para sempre? E logo pensas estar na escola para sempre? Se Suso quedase, faría todo o posible para nunca pasar de curso. E ti que tes? Nada. Iria, mañá xa sabes, respiración boca a boca. Déxame en paz. Xurxo, non podería quedarte de mestre en vez de don Florencio? Gustaríame moito quedar en Portozás dándovos clase, pero don Florencio xa está recuperado dos seus achaques. Sí, terá achaques, pero polo menos non é tan falso como a ti. Como se pasa? Que ben iso, Fito? Por que non lle escondas o que falabas co teu amigo por teléfono? O que falaba por teléfono? Sí. Espiáchesme mentres falaba por teléfono? Sí. Non. Eu escuiteiche por casualidade,
Pero ti conto. Mira, non sei de que me falas, E déixate de impertinencias. Pero que foi o que dixo? Dixo que non lle daba chegada a hora de marchar daqui. Mira, castigado, vai para a clase. E sabedes que? A clase de socorrismo era só para lijar con Berta. Que vayas para a clase. Sí, xa vou, xa vou. Mais che vale, polo teu ben. Xa pode esperar sentado. E nós pensábamos que era mellor que Don Fulgencio. Eu que sei, debíamos ir visitar, non? A ver como está. Sí, vamos. Sí, vamos. E despois desto, que pasará que clase de respiración boca a boca? Eso foi, entrar no bar, mirarnos, e ali mesmo tiven un flechazo eléctrico, señor juiz. E por que queredes casar? Porque nos queremos, nos amamos. Non é suficiente. Non lo sei. A ver, dime o que vos gusta facer xuntos. Bueno, eso é moi particular. Non se ría. Gústanos tirar pedras ao mar. Chévere. Nada máis? Non, só tirar pedras ao mar. Vale, gracias, Belinda. Xa podes sair. Dixe a Petróleo que entre. Claro, como non. Pois sinto moito facervos pasar por isto, pero é o meu deber. Non, ti fai o que teñas que facer, Elo. Por suposto, estás no teu dereito de non querer responder, pero creo que vai ser peor. Non, ti pregunto o que queiras. Cando a coñeciches? Cando a coñecín? Outro día no Petróleo, Andrés. Pero a ver, por que queredes casar? Porque nos queremos, che. Que vos gusta facer xuntos? Refiriste así? Home, acabo de coñecela, ainda non... Algo haberá. Que é unha parvada, home, é unha estupidez. Mira ti, gústanos tirar pedras ao mar, mira ti. Tirar pedras ao mar? Sí, xa che dixen que era unha estupidez, Andrés. Queres que che diga a verdade? Sí. Caso con Belinda para que non teña que marchar. Petróleo, non digas cousas que se poidan volver na túa conta. Non, dígocho porque somos amigos. Caso con ela para que non teña que marchar. Pero que eu non sei nada dela, non a coñezo, pero quero. Tanto me ten se lle dá o tubo da pasta dos dentes polo principio, se lle dá polo final, se ronca, se non ronca, se dorme... Non te poñas así. Non, Andrés, é que non me poño de ningunha maneira. Que eu estou namorado dela. Non sei por qué. E se me poñedes problemas para casar aquí en Portosás, collo, marcho con ela e caso en Santo Domingo. E acabou. Pitusa, dígalle a Belinda que entre, por favor. Teñevos que preguntar algo máis. Aos dous. Cando é a boda? Supoño que estaría invitado, non? Chévere. E lo Petróleo? Ni idea. É que non gustando o Petróleo escuso pajar, non? Non de sonaba. Non vas convidar en chupito teu irmán? E se elas non se dá conta, parva. Que pasou? Aquí, pajando. Vaya, que teño unha notición que vos dar e que quero que sexades vos os primeiros en sabelo que vou casar con Belinda. Que? Ela. De verdade? Noraboa, Petróleo. Gracias, Paulino. E cando vai ser? Cando vai ser? Home, non sei, falamos con Celia e vai nos casar ela, pero non sei. Pero non tedes ainda data, estas cousas hai que cuidalas, Celso, entendes? Eu que sei, queres que te axude co traxe, presto-che un, non sei. Pero traxe, eu casarei con calquera cousa, che. Calquera cousa, che? O día máis importante da tua vida, calquera cousa. E onde vais o convite? O convite? Ai, que carallo, o convite. O convite aquí?
Ladislao, que saberás ti de bodas, a ver? Hai que estar no mundo, hai que estar no mundo. O vals sí, non? O vals dominado. O vals eu aprendín cun mestre de Viana. De Viana. De Viana do Castelo, sí, xa sei. A ver, déixame ver. Tía Sela, déixame levar. Vai, estamos? Collo. Vai, así, Na, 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 na. Non amanes tanto, queixo arriba, veña, mirada ben. Na, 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 na. Bueno, vale, vas. A ver de tanjo. O tanjo nunha boda? O tanjo hai que bailar nunha boda. Vai aí. Para atrás. Ola, poñolle algo. Non se preocupen, eu xa marcho. Non, pero espere, home, que era unha... Viches ti? Este marchou porque pensou no aquel do mariconeo. Eu marcho que teño. Onde vas ti? Marcho, xa falaremos do cha-cha-cha. Que nos quedo cha-cha-cha. Grasiñas polo do baile, Ladislao, vemos. A buriña. Ladislao. Así que casas, É logo. Nunca me sei que chegarías a dar este paso. Home, Pauliña, dígoche unha cousa. Cando un ten as cousas claras, pois, non sei, tense que deixar de contos e de caralladas, entende? Tens razón. Eu tamén me vou deixar de caralladas, Petróleo. Mañan falo con Chano. Veña, pero anímate, Sí. Hola. Hola. ¿Qué me querías decir? Senta. É importante. Verás, estiven pensando. Sinceramente, agora mesmo non podo imaginar a vida sen ti. E cando penso no futuro, non? No que farei e onde estarei mañá e pasado mañá, pois sempre apareces ti. Todo isto é para preguntarte se queres casar comigo. Andrés, non quero que interpretes mal o que che vou dicir agora. Non é que... encántame que mo pidas, pero hai que lle dar tempo ás cousas. Pero que tempo? Que tempo hai que darle? Andrés, non vou casar contigo agora. Non, se cadra tes razón, Pode que fose unha decisión un pouco precipitada. Andrés, eu quérote. Ese é todo o que necesito neste momento. Eu tamén. Hola. Hola, Andrés. Oye, que temos que preparar a boda con Belinda e con Petróleo. Sí. Tranquila, que se hoxe estás así non te quero ver o día da boda. É que non hai nada preparado, está todo por facer. Veña, muller, non te preocupes. Ademais, Petróleo é unha gran persoa. Verdade, Andrés? Sí, é unha gran persoa. É un home moi afortunado, sobre todo. Gracias. Deixo vos, vale? Ata logo. Ata logo. Chao. Vai ser unha gran boda. Foi todo tan rápido, como un rayo, María. Sí. Parece que Paula non vai vir, non? Seguro que non lle gustan as despedidas. Xa, a min tampouco. Nin a min. Eu son o único pringado que está aquí cando vos. Veña, marchade que desperdelo vos aínda. Ala. Ala, giño. Veña. Ei, dille a Paula que sigo querendo, vale? Dime que non marchou. Agora mesmo, Paula. Quero vos agradecer a visita que me fixestes
E tamén que me pedirades tan encarecidamente que volvese. E, sen máis que vos dicir, quedaramos no tema do sistema respiratorio, non sei? Acabou a festa. Pero antes, tal e como vos prometeu o mestre que tivestes estes días, Berta vai vos dar algunhas nocións de socorrismo. Vou nas bicar a todas. Berta? Adiante. Bos días, rapaces. Veña, pois hoxe imos aprender un par de cousiñas sobre primeiros auxilios. Para iso vou precisar un par de voluntarios. Fito. Veña, vos los dous. Que Fito faga de afogado e Lois fai de socorrista, vale? Como? Eu non vou deixar que este me bique na boca, Xa, si, vou che andar na boca a ti. Por que me tomas só? De que falades? Da respiración boca a boca. Non digades parvadas. Para facervos a demostración trouxen isto. Ben, supoñamos que estes son os pulmóns. Como vedes, estou totalmente recuperado. Vou á sala de profesores buscar uns gráficos, mentres Berta comeza coas explicacións, Non tardo nada. A ver, vinde aquí. Veña, imos comezar aprendendo como chega o oxígeno ao sangue e a importancia que ten para o funcionamento dos órganos. Son a máis parva do mundo. Mira, Pauliña, non te poñas así tampouco, xa che pasará, Non, non me vai pasar. Puido non impedir, pero non. Vou e deixo que Chano marche con outra. Pois deixa ir, xa volverá, non? E iso que máis ten? Se cada día que pase vai estar máis namorado dela. Chano ainda sigue colgado por ti, Dixo, tú. Dixo-mo antes de marchar. A máis díxome que che dixera tamén. Que estúpida son. Non sabes ti ben. Pensas que vai volver? E logo non. E se non volve, vou non buscar onde estea. O que faga falta. Por non che aturar todos os días chorando, Pauliña. Bos días, Evaristiño, que? Bos días. Vittorio. É certo que vas casar con Belinda? Sí, non? Sí. E que, virás a boda? Diz que ela casa por conveniencia, non? Home, non sei, eu o que che podo dicir e dígocho de corazón é que eu caso con esa muller porque a quero, che. Porque a queres? Quen sabe para que quererás ti? Que bo rapaza que é ela. Evaristiño, a ver, vouche dicir unha cousa. Coñecémonos e eu esa muller vou na cuidar tamén, eu que sei, tamén como farías ti, che. Como faría o que, che papote? Miña tía, mira, me enganas, Evaristiño, que... Algo enche mo ollo, sí. Algo. Pero non lle dixes a ela, E vou dicir, ó. E vou dicir. A ver, que, virás a boda ou que? Está calado, home. A ver, de que carallo te ríes, a ver? Xa estou vendo aquí todo o petróleo cheo de chepapotiños. Que crees? Ai, Que, tomamos un viñiño? Sí. Pero en taza, Que repunantiño é este. E chepapotiñas, algunha chepapotiña tamén. O home e a muller son iguais en dereitos e en deberes. O home e a muller débense respetar e axudar mutuamente e actuar en interese da familia. Cantos fillos imos ter? Ahorita non, despois falamos deso. Os cónxuxes están obrigados a vivir xuntos, a se gardar en fidelidade e a acudirse mutuamente. Fidelidade non é ter unha moza en cada porto, ok? De acordo aos dereitos que a lei me confire, declaro-vos marido
e muller. Por favor, tendes que firmar a acta. E as testemunhas tamén. Rapidiño, que están todos abaixo esperando. Veña, Belinda, aí. Petróleo. Tendes que ir pensando en comprar casa. A vos é pequena, e eu teño unha que vos podo deixar a bo preço. Ramosinho, agora non é o momento, xa é pequena, pero non é o momento. Outro día, eh? Felicidades, meu. Isto? Non eras ti o que dicía que os bicos non se piden, que se rouban? Sí, esa frase é miña. Estános mirando todo o mundo. Sí. Sí. Que daquela tamén vos hai que felicitar a vos, non é? Esto? Celia, presento-te ao meu mozo, Andrés. Ia sendo hora, eh? Esperade. Ímolo facer público. Celia. Atención todos. Non, Sí Celia, non é necesario. que é necesario. Atención todos. Temos outra parella que felicitar. Andrés e María tamén son mozos. Acabas de facer agora mesmo.